Os Axóuxeres. Axeitar. Imos facer unhas figuras con pezas de madeira. Fixádevos ben e procurad adiviñar que figuras son. Fixemos unha escaleira. Imos con outra. Fixemos unha lámpada. Ra. Pon a orella. Escoitade algo ben fermoso. Que será? Que bonito, parece unha frauta. Parecerá, pero non é. Pois entón é un violín ou un... Non é ningún instrumento musical. Poida que sexa alguén asubiando. Andalle cerca, pero non é unha persoa, é un animaliño. Eu creo que o sei. Eu tamén. Se o sabes, dío. É un paxaro. Moi ben, é o pío dun paxaro. Paxaro. Imos con outro son. Seino, é un arroto. Non sexas porco, Roy. Primeiro escoita. Non é un arroto nin un porco. Pode ser unha cremalleira. Unha cremalleira? Que risa. Eu escacho coa risa. Non é unha cremalleira, é un animal pequeno. Un microbio. A verá, como vai ser un microbio? Desde cando cantan os microbios? Non podo máis. Que é? É unha rá croando. Ra. Os Axóuxeres. Corta e debuxa. Hoxe imos xogar con elementos que podedes atopar facilmente paseando polo campo. Non tedes máis que recoller ervas e follas de cores e formas diferentes, pétalos de distintas flores e ramiñas e plantas de todo tipo. Unhas longas e delgadas, outras redondas, unhas grandes e outras pequenas. E con todos estes anaquiños de plantas xa podemos empezar. Cunha folla grande, redonda e dourada, facemos unha lúa ben fermosa. Cunhas ramiñas de ciprés, facemos a copa dunha árbore. Convertemos unha folla recortada na espiña dun peixe. E cunha ramiña de follas pequenas, facemos un arbusto. Logo, con dúas follas, facemos as orellas. Dunha folla redonda sacamos a cabeza. E con dúas follas longas, facemos as patas. O corpo facémolo coa folla máis grande. E coa máis longa e delgada, facemos o rabo. Cunhas folliñas e un pétalo de flor, temos un peixe. E xa temos un gato de costas que vai comer un peixe. Comeuno. Agora damos a volta ao gato. Cunha folla longa partida en dúas, facemos as patas dianteiras. Con dous anaquiños de cor máis clara, as orellas. Logo,
Con 2 pétalos brancos e 2 anaquiños de erva escura, poñémoslle os ollos. Con outro anaquiño de folla vermella, facémoslle a lingua. E con outro, o nariz. 2 folliñas pequenas e redondas fan o fociño. E para rematar, con 4 erviñas, facémoslle o bigote. E xa temos un gato á luz da lúa. Xan. Adiviñas. Ola, amiguiños. Imos cunha adiviña. A ver se a sabedes. Sobe chea, baixa baleira. E se non vai con presa, a sopa arrefría. A min a sopa non me gusta fría. A min tampouco. Por iso se toma quente, Roy. Canto máis quente, mellor. Pero que non queime. Eu queimeime unha vez e doeume moito. Eu tamén me queimei. Estamos facendo unha adiviña non falando da sopa. Veña, dádelle outra volta. Esta é moi difícil, non a sei nin eu. Non me explico como non a sabes, Roy. Co espelido que ti és, será no seu planeta, porque aquí... Oiches, no meu planeta sonche todos ben espelidos, Seguro que sí. Sabedes como se chama? O planeta dos espelidos. Xa vexo que non tedes nin idea. Pero veña, intentade no tempo que queda. Tempo. A resposta correcta é a culler. Porque baixa a baleira, despois enchémola de sopa e se non a metede rápido na boca, a sopa arrefría. E se a metes demasiado rápido, queima.